A Deputación de Ourense ven de abrir o prazo para solicitar as axudas contempladas no programa Chegou de fomento da natalidade, que no presente ano inclúen novos criterios que teñen en conta o grao de discapacidade dos proxenitores ou a condición de familia numerosa, de tal modo que as achegas poden pasar de 300 a 1.250 euros. As persoas beneficiarias destas axudas recibirán a tarxeta prepago Chegou, que estará activa ata o 31 de maio de 2026 e vai facilitar a compra en farmacias ou para farmacias da provincia de Ourense de produtos hixiénicos, de alimentación ou saúde relacionados co primeiro ano de vida dos bebés. Este ano, ademais, amplíase o uso da tarxeta a centros ópticos de audición ou ortopedias co fin de adquirir produtos específicos que fagan máis doada a crianza e cuidado dos recén nados. Para este programa, a Deputación de Ourense destina un orzamento de 400.000 euros en concepto de axudas que están destinadas a proxenitores de menores nados entre o 1 de xaneiro de 2025 e o 31 de decembro deste ano, así como a persoas adoptantes ou que adquiran a condición de titores neste mesmo período. O último día de 2025 remata o prazo de presentación de solicitudes. As contías das achegas varían en función do grado de reto demográfico do Concello de Empadronamento, segundo a discapacidade da persoa solicitante ou segundo a condición de familia numerosa. Na procura da maior flexibilidade para presentar as solicitudes, a área de benestar ofrece a posibilidade de utilizar o sistema de administración por voz.